es comenzar por algo que creo que es una evidencia que compartimos todas y todos nos. Somos un pueblo, somos una nación, porque tenemos una lengua y una cultura propia. Parafraseando os bellos galeguistas, os galeguistas históricos, sermos galegos é a nosa forma de estar no mundo. Sermos galegos, termos un idioma e unha cultura propia, é o que nos fai universais, porque todos os idiomas, todas as culturas son universais. Por iso, estimados compañeros, vedes como teño que repasar as notas, por iso, a diversidade lingüística, a diversidade cultural é un signo de progreso e de civilización humana. Por iso, os idiomas son moito máis que meras ferramentas de comunicación. Un idioma que serve de soporte á nosa cultura, que serve de soporte á creación e á produción cultural en Galiza, é moito máis que unha mera ferramenta de comunicación. É o espello, é a síntese da historia colectiva dun pobo. Por eso, un idioma non é intercambiável por outro, como se fose un móvil. É o que moitos pretenden descoñecer. E por que fago esta reflexión inicial? Porque vivimos tempos de crise, non só tempos de crise económica, tamén tempos de crise para o noso idioma, tamén tempos de crise para a nosa cultura. Sabedes ben que se pretende facer da cultura a pagana da crise. Sabedes ben que desde os poderes públicos, en particular desde os poderes públicos autonómicos, preténdese utilizar a crise como coartada para desde os poderes públicos cercenar toda a creación, toda a producción cultural no noso país para acabar, en definitiva, coa cultura en galego. E máis, sabedes ben que esta crise económica está sendo aproveitada para provocar un reparto aínda máis inxusto e máis desigual da riqueza, para que haxa unha acumulación maior da riqueza, para que haxa unha concentración maior dos poderes económicos, para que haxa unha concentración maior do poder político, e sabedes o que iso significa para a cultura. Máis uniformización. Pois o Bloque Nacionalista Galego pensa que o camiño que temos que percorrer é precisamente o camiño inverso. Porque para nós o acceso á cultura é un dereito social de primeiro orde. É un elemento indispensável do progreso social. Por iso, para a nosa cultura, non se pode medir só en termos económicos. Pero é máis, se falamos en termos económicos, en calquer sociedade avanzada, a cultura ten cada vez un valor máis importante na súa economía. Nunha crise que, entre outras cousas, é froito da aposta por un modelo desvencellado da economía productiva, por un modelo baseado na economía especulativa, pola aposta pola economía do casino, un novo modelo de desenvolvemento económico ten que ter na aposta polo coñecemento e a cultura un instrumento por acceso ao coñecemento, e na aposta pola cultura un dos seus peares total e absolutamente fundamentais. Polo tanto, nos apostamos claramente pola cultura e pola cultura en galego, pola produción cultural en galego, desde esa total e absoluta convicción. E por iso, ao longo destes anos, no Congreso dos Diputados, a defensa do noso idioma, a defensa da nosa cultura, foi unha constante no traballo parlamentar do Bloque Nacionalista Galego. Foron innumerables as iniciativas para defender o dereito a que poidamos ser atendidos en todos os ámbitos da administración do Estado, incluindo os seus órganos e entidades dependentes, incluindo as webs e portais institucionais en lingua galega. Foron innumerables as iniciativas para exixirmos a normalización plena do uso do galego e o respeito ao dereito de ser atendidos en galego e poder facer uso oral e escrito do galego en todos os ámbitos da administración de xustiza. Foron innumerables as iniciativas para exixirmos o respeito á legalidade lingüística en materia toponímica. Defendimos e exercimos incluso o dereito ao uso do galego no Congreso dos Diputados e no Senado. Foi unha constante no traballo parlamentar do BNG. E no eido
específico da cultura, o Bloque Nacionalista Galego traballou non só expresando a súa opinión en debates, sino en forma de múltiples iniciativas concretas para demandar, por poñer un exemplo, a transferencia de todos os servicios e todos os medios do Ministerio de Cultura a Galiza, a transferencia de todas as infraestructuras culturais dependentes do Ministerio de Cultura, incluídos museos, incluídos bibliotecas, incluídos outros equipamentos e infraestructuras culturais ao noso país. Demandamos que todos os edificios militares en desuso foran cedidos para usos lúdicos, usos sociais, usos cívicos e, sobre todo, usos culturais. Foi unha constante a reclamación de que Radio Nacional de España, Radio Televisión Española, incrementasen as súas horas de desconexión para ter unha programación propia en galego que servise tamén de canle para a difusión de contidos, culturais en galegos. Reclamamos que se recuperase para Galiza Radio 4. Exiximos no eido da cultura que o cinema galego non fose discriminado na concesión de subvencións á produción cinematográfica a respeito do cinema en castelán. Demandamos de Radio Televisión Española que incrementase a cuota que adica a mercar films para que non fose discriminada a cinematografía galega, os films rodados como lingua orixinal en galego, e que se incrementase tamén a cuota de exhibición deses films. Demandamos que Radio Televisión Española faga uso das novas tecnoloxías dixitais para que todas as series, todos os films, todas as retransmisións deportivas teñan tamén versión en galego, e que se poida difundir a filmografía en galego o conxunto do Estado español. Reclamamos do Ministerio de Cultura que deixe de considerar na súa promoción exterior e nas súas axudas ao sector como única literatura existente a literatura en castelán, e que tivese un trato xusto e equitativo con todas as literaturas existentes no Estado español. Que, por tanto, tamén apoiase o labor das asociacións editoras en galego, das asociacións de escritores en lingua galega. Serían innumerables, amigos e amigas, todas as iniciativas en defensa do noso idioma, en defensa da nosa cultura, que caracterizaron o traballo do Bloque Nacionalista Galego nesta legislatura. Incluso conseguimos rematar cunha discriminación histórica e conseguimos que unha institución coa arraigame que ten no noso país, ca súa importancia histórica e ca súa importancia cultural como a Real Academia Galega, fose equiparada nas subvencións que concede o Estado a subvencións que perciben institucións homólogas catalanas e vascas. Creo, sinceramente, amigos e amigas, que o noso traballo e o noso mellor aval para confirmar, reafirmar o noso compromiso coa lingua e a cultura como unha constante na vindeira legislatura. Por iso, a todas e a todas vós, por Galiza, polo galego, pola cultura galega, vos pido o voso apoio. Moitas grazas e deixo vos con o noso portavoz nacional.